En baloncesto na CB, o Río Natura Monbus ten un objetivo claro para esta tarde, lograr por fin a primeira vitoria da temporada, teno que facer ante un rival que se lle dá bastante ben. Visita a cancha do Fuenlabrada. Horas antes do partido en Fuenlabrada, Nick Mineraz, o home das tatuaxes, o protagonista da acción máis espectacular da pasada xornada, asegura que Río Natura Monbus vai polo bo camiño e que o único que precisa o equipo, o igual que a él, é tempo. Este é un estilo de baloncesto diferente, máis complexo, e teño que aprender un feixe de cousas novas, coñecer rivais distintos. Estas cousas levan tempo, pero estou mellorando cada día. Minedad pide paciencia antes do enfrontamento cun equipo talismán. Contra Fuenlabrada, Obradoiro logrou a súa primeira victoria en ACB. E mesmo desde que o adestra Moncho non perdeu partido. Nesta pretemporada tamén se enfrontaron con Victoria Galega. Son un bo equipo, pero se xogamos como hai un mes, confío en volver gañar. Palabra de Mineras, orgullo de Detroit, un tipo encantado en Santiago? Todos portanse ben conmigo, trátanme fenomenal, estar aquí é como unha bendición, a verdade é que me sinto moi ben. E que sabe que polas súas mans pasarán este serán boa parte das opcións no partido. Os seus puntos e a marcasia a estrela rival Panko, condicionarán el resultado.